En Noia, o pleno de organización celebrouse esta mesma mañá. O alcalde Santiago Freire renunciou á dedicación exclusiva. Damos conta dos resultados. O Concello de Noia celebrou esta mañá a súa sesión plenaria de organización na que se acordou fixar os plenos ordinarios os últimos xoves de cada mes ás 9 da noite. As dedicacións e os cobros por asistencia a órganos colexiados centraron gran parte do debate desta mañá. Así, o alcalde de Noia, Santiago Freire, confirmou que non percibirá dedicación exclusiva esta legislatura, quedando conformadas 4 dedicacións exclusivas de 25.662 euros brutos anuais, cada unha para os concelleiros María Luís Villar, Mariola López Cierto, Martín Fernández Godón e Laura Salgado García. Outro punto de debate foron as contías por asistencia a órganos colexiados, fixados en 150 euros para os plenos e comisións de coordinación da xestión municipal e 60 por asistencia a comisión xuntas de goberno local e xunta de voceiros, unhas contías aprobadas con votos a favor do PP Noia, abstención do BNG e os votos en contra de PSOE e Marea. O voceiro da Marea cualificou de agravio comparativo a contía da comisión de coordinación da xestión municipal. Aparte de ser un disparate o que se cobra, sento un agravio comparativo coas outras comisións informativas. Nos entendemos que o tempo que gastan vostedes nesta comisión vale igual ou debe ter a mesma indemnización que o tempo que gastan todos os membros da corporación cando forman parte das comisións informativas. Non é só esta cuestión, senón que poñamos en dúbida a existencia desta Comisión de Coordinación da Xestión Municipal, xa que non ten funcións ningunhas, nin se lle asigna ningún tipo de función administrativa para tal fin. Por lo tanto, non nos parece razonable nin que exista, por lo tanto, non podemos apoiar incluso a súa remuneración. De existir, estaríamos de acordo que ou gustaríamos ou aceptaríamos de algún xeito que se pudese tramitar este punto, entendendo que a remuneración ou a indemnización neste caso fose igual ao do resto das comisións. Pola súa banda, o voceiro socialista tampouco estivo de acordo coas retribucións. Coas dificultades que teñen os nosos sectores productivos, que o Concello se permita o luxo de dunha suba de máis dun 100% no espacio de 3 anos, parécenos unha subida manifestamente desproporcionada. Dito isto, nada que obxetar, sen embargo, as retribucións por indemnizacións por dietas cando os concelleiros se desplacen fora do termo municipal, parece razoable, porque non se trata de vir a política a gañar, pero é certo que tampouco se trata de vir a política a perder cartos, iso é así, non se trata disso, trátase de acadar un equilibrio e unha ponderación na asignación que a lei confire á corporación. O alcalde de Noia respondeu a Sergio Campos que entende o plantexamento, pero poderá comprobar que non chega con dedicar 2 horas para preparar un pleno. Neste sentido, Freire lamentou as críticas a esta distribución, cando fundamentalmente esta medida favorece aos concelleiros da oposición. Tendo en conta que os concelleiros que forman parte dos grupos de goberno que teñen dedicación exclusiva non cobran esas asistencias, por elo teñen a dedicación ou exclusiva ou parcial, e que les cobrarían esas asistencias serían o resto dos concelleiros. Fundamentalmente, calquera pode entender que esta medida favorece os concelleiros da oposición mayoritariamente, porque son 8 concelleiros que entendemos que non é exclusivamente a celebración da sesión plenaria o traballo que van a facer. Máis debatido estivo a aprobación da contratación de 2 postos de persoal eventual para actuar como secretario de gabinete da alcaldía e asistente de gabinete do goberno, ambas por 22.000 euros brutos anuais. O acordo segue adiante cos votos a favor do PP e Noia e cos votos en contra do PSOE, Marea e BNG.